Bueno, pois imos a manter unha xuntanza de traballo cos directores de dos centros de investigación de maior prestixio do sistema universitario galego, da Universidade de Vigo, de Santiago e da Coruña. E, bueno, o objetivo desta xuntanza de traballo fundamentalmente é o de encamiñarnos cara a un modelo de investigación sólido, un modelo de investigación competitivo que poña a Galicia no lugar que ten que estar, xa que, bueno, pois algún dos investigadores que están hoxe nesta xuntanza son investigadores de recoñecido prestixio, como decía, a nivel europeo. Temos pois algún recoñecido con unha Starting Grant ou un premio María de Maeztu, e o que queremos é aunar os esforzos destes centros de investigación, como decía, para camiñar cara a un sistema de investigación galego competitivo a nivel europeo e incluso a nivel mundial. E, bueno, fundamentalmente, imos a traballar en dúas liñas, non? Unha primeira liña que vai a ser, debater e discutir un pouco pois como se pode blindar un financiamento do sistema universitario galego para conseguir este objetivo, e por outra banda tamén intentaremos escoitar as necesidades e as demandas dos centros de investigación para poder respostar desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a estas demandas concretas dos centros de investigación.